A Asociación de Comerciantes de Vila de Cruces pon en marcha a segunda edición do concurso de tapas que se celebrará en varios establecementos da vila. Serán os días 19, 20, 26 e 27 deste mes, a partir das 19:30 horas e tamén o 21 e 28 en Gres. Todos os que o desexen poderán formar parte do xurado popular, cubrindo unha tarxeta de votación e gardándoa en calquera das furnas dos establecementos participantes. Poderase votar a mellor tapa tradicional e a máis orixinal. Entre todas estas tarxetas realizarase un sorteo de regalos.